odia a todas y a todos. Nos, Alternativa Galega de Esquerda, imos apoyar esta iniciativa do Partido Socialista. Porque é lógico, porque a sentenza do Tribunal Supremo, unha sentenza que dinamita a confianza das persoas na justiza. É unha sentenza que non ten ningún sentido lógico máis que o sentido de favorecer os intereses da banca. Non hai outra razón. A Audiencia Provincial de Cuenca analizaba nunha sentenza sobre unha hipoteca de Banco de Castilla-La Mancha, esta sentenza do Supremo, e concluía que non ten sentido, porque se unha cláusula solo di a sentenza é nula, é non dentro do seu inicio. Isto que é tan absurdo como se nos entran a roubar en casa e no xuicio o magistrado di vostede, o ladrón ten que devolver e o vamos a condenar, pero solo polo que roubou do salón, do resto da casa vamos a pasar. Pois eso é a sentencia que fixe o Tribunal Supremo é que está, desde logo, invalidada por outras moitas sentenzas. A sentenza da Audiencia Provincial de Cuenca recolle tamén que hubo unha total ausencia de negociación individual e que estas cláusulas foron redactadas unilateralmente. Resalta tamén a falta de equilibrio e de reciprocidade entre o teito e o solo das hipotecas. Un solo altísimo e un teito, dende logo, que non se corresponde. Por lo tanto, sempre o que se garantía ao banco era cobrar un exceso por encima dos intereses establecidos. Esta sentenza de Cuenca é a cuarta sentenza que obriga a banca a devolver os cartos cobrados indebidamente ou as persoas con hipotecas desde a asinatura da propia hipoteca. Son case 150 cláusulas solo as que xa están eliminadas e obrigadas a devolver todos os cartos cobrados indebidamente en toda España. Adicae, ademais, está pendente dunha sentencia dunha macrodemanda agrupada de 15.000 consumidores de toda España que se vai a levar a xuicio para obrigar a devolver os cartos indebidamente cobrados en todo eles. Hai outra sentenza moi interesante do xulgado número 1 mercantil de Málaga que, en función de que se anticipa que as persoas non van a poder recuperar o dinheiro que lles cobraron ilegítimamente, permite que se deixe de pagar a cláusula solo mentras duran as negociacións e mentras se mantén o xuicio, por isto que di, é a única forma de garantir que o consumidor non perda os bancos. Outra iniciativa interesante nas en Asturias, onde o goberno de Asturias comenzou a aplicar, a abrir expedientes sancionadores aos bancos e caixas que siguen aplicando no seu territorio as cláusulas solo abusivas. Xa van 6 bancos expedientados. Por tanto, vemos que se Galiza non fai nada para solucionar este problema é porque non quere, xa que outras comunidades si o están facendo é porque hai sentenzas que están, desde logo, apoiando unha actuación política que evite que as persoas teñan que acudir ao xulgado para obter a xustiza que xa está sentenciada por outros xulgados. O máis triste de todo iso é que hai persoas que perderon a súa vivenda, que perderon o seu fogar por culpa das cláusulas solo abusivas. E a esas persoas tampouco se lle devolve esa vivenda. Persoas que se quedaron sin vivenda e sin o dinheiro que lle cobraron indebidamente. Isto é un roubo descarado, un roubo amparado polo goberno do Partido Popular, un roubo en contra das persoas máis débiles, en contra das clases, da clase social traballadora e das clases populares. Pero, ainda así, o retorcido que o goberno popular, a pouca ética e a pouca empatía co povo e coas persoas, lles leva a falar e a pedir un informe do que vai a pedir a perder a banca, porque o que lle importa realmente non é o que están sufrindo as persoas, sino canto vai supoñer para a banca devolver o roubado. É a primeira vez que se lle pregunta a un ladrón cal vai ser o problema, e se ten problemas para devolver o roubado, pois mellor que non o devolva, que se fastidio que o roubaron. Esa é a política do Banco de España máis preocupada por favorecer os intereses da banca que por favorecer a xustiza real e favorecer os intereses das persoas. As prácticas abusivas permitiron recadar a banca 5.000 millóns de euros nos últimos anos. 5.000 millóns de euros roubados
as persoas que tiñan hipoteca. 5.000 millóns de euros roubados que se suman o que nos roubaron o rescate financiero das entidades bancarias. Un auténtico escándalo. Un auténtico escándalo que debería de meter a cadea a moitos banqueros e a moitos políticos por apoyar estas políticas denigrantes e en contra dos intereses dos traballadores, das traballadoras, dos cidadáns, que debería ser para que gobernara o goberno e non para as entidades bancarias. Gracias, señora Martínez.